misterioso, enigmático e moi estrano. Que se agocha nos ceos galegos? Que son esas luces e obxectos que aparecen e desaparecen, sobre todo en zonas do rural galaico? Ao contrario do que pensamos, a nivel europeo, Galicia é unha das zonas que se rexistraron maior número de este fenómeno ovni, destacando sobre todo a oleada de fenómenos que pasaron a comezos e mediados dos anos 90, que tuvo como lugar de influencia sobre todo as terras orientais das provincias de Lugo e de Ourense. Pero primeiro vos quero dicir que un ovni é un obxecto non identificado, é dicir, non ten por que ser extraterrestre, simplemente un obxecto que non se conoce a procedencia ou a súa identidade. E isto nos pode tamén axudar a intentar daquela maneira pois resolver algunhas das preguntas e enigmas que nos vamos a topar hoxe aquí con este fenómeno. Para elo, como dicíamos ao principio, contamos coa colaboración e axuda de dous compañeiros que nos falarán un pouco das súas investigacións e traballos realizados en este campo, que nos axudarán pois a aclarar un pouquiño máis o enigma deste fenómeno. Así, para que isto sea máis doado, vos vou primeiro pasar a presentar o compañeiro e gran amigo meu, todo hai que dicilo, David Outeiro Fernández, natural da zona oriental de Lugo e un estudioso e investigador do misterio, entre outras moitas cousas, polo que queremos contar con el para que este aquí máis veces xunto nosa. Nos fai contar unha serie de casos que foi recollendo e anotando pola súa zona, os cales falan do fenómeno ovni e posibles contactos e teñen como epicentro esa oleada de obxectos non identificados nos anos 90. Logo, como investigador e grande intelectual que é, e non é o que o diga eu, só tedes que buscar no Facebook para ver as publicacións, vídeos e demais de David e pronto o comprenderedes, nos dará seu punto de vista persoal e posible interpretación sobre este tema. Polo que introducimos e escoitamos o audio que nos manda David Outeiro. Teño constancia de 3 experiencias que se poden encadrar dentro do patrón dos avistamentos que se adoitan ler e escoitar con respecto ao que se coñece como fenómeno ovni. De feito, as persoas que mo contaron falan destas experiencias como se encadrasen dentro desa temática. Os casos que vos transmito e que me relataron proveñen de persoas próximas a min que prefiren manter o anonimato. Trátase de casos fiables e que teñen a singularidade de tratarse de distintos membros dunha mesma familia que tiveron este tipo de experiencias en épocas distintas. Todas estas persoas son de Lugo, se ben unha delas tivo esta experiencia lonxe do territorio galego. O caso máis distante de todos eles é o dun home que na actualidade supera xa os 70 anos. Nos anos 70, este home era propietario dun camión co que se dedicaba a transportar mercadorías transitando por distintos puntos do estado. O acontecemento tivo lugar a finais dos anos 70. No ano 1979, como moi tarde, de acordo co que me conta. Segundo relata, lembra bastante ben o momento, pois transitaba por unha estrada que vai de Córdoba a Madrid, indo de volta cara a Lugo. Era de noite, aproximadamente ás 4 da madrugada, cando se atopaba nun punto a uns 100 km de Ocaña. A estrada tiña nese punto unha recta prolongada, na que de súpeto viu ao lonxe aproximarse de frente unha luz. Esa luz dirixíase cara a cabina do seu camión e non parecía pertencer a ningún tipo de vehículo. Ante a sorpresa e o desconcerto provocado polo descoñecemento da natureza desa luz, parou o camión no medio da estrada, no punto mesmo no que se atopaba nese intre. Cada vez a luz achegábase máis, e nun determinado momento, estando xa máis próxima ao camión, a cabina desapareceu. Non viu nada máis, ningún tipo de vehículo ou artefacto que puidese emitir esa luz, que de súpeto desapareceu sen máis. Outro caso foi vivido por un fillo e un sobriño deste mesmo home, bastantes anos despois, xa a principios da década dos anos 90.
Os dous curmáns atopábanse eses días nun lugar dunha parroquia rural que se atopa a algo máis de 20 quilómetros da cidade de Lugo, onde residían os seus avós e adoitaban pasar tempo os membros desta familia. Naquel tempo tiña unha Vespino, e o día do suceso saíron os dous a dar unha volta con ela. Posteriormente, ao chegar á vivenda, cando era noite, achegáronse á casa e deronse conta de que había unhas estranas luces enriba do tellado. Polo que contan, as luces eran como algo similar ás que emiten os avións. Falaron un con o outro para comentar o que estaban vendo, como se verificasen ou tratasen de verificar que os dous estaban vendo o mesmo. O cal puideron comprobar que os dous o vían. O curioso é que ante o que estaba vendo non tiveron unha reacción de intentar comprobar a causa, o cal lle sorprende o comentalo a día de hoxe. Segundo relatan, a sensación era de tranquilidade e non lle deron maior importancia. Posteriormente, entran na casa, polo que me conta unha destas dúas persoas, comentoulle ao seu avó que se atopaba no interior da vivenda o que vira, quitándolle ao avó importancia ao acontecemento, quitándolle importancia ao que relataba. Fóronse dormir e esta persoa tivo uns soños peculiares, nos que lembra que aparecían uns seres que tiñan a imaxe dos típicos extraterrestres grises e de cabeza e ollos grandes. Lembra que os percibía como amistosos e que estaban con eles na habitación e despois saiu do corpo flotando. Conta que isto aconteceu mentres estaba dormindo, o que non se lembra é de terse deitado. Todo quedou aí, non se volveu a falar máis disto entre eles, guardou este recordo como se todo isto, desde o principio, fose un soño. O que aconteceu é que anos despois, nunha cea familiar, durante o Nadal, na que coincidiron estes dous curmáns, este último que tivo ese soño relacionado con estes seres, contalle outro esta lembranza, este acontecemento en relación a ese día, pensando que desde o principio que a perspectiva que tiña das luces, das que sospeitaba que tamén fora un soño, pois non era máis que un soño. Mais este outro curmán díxolle lembrarse ben dese episodio e lembrarse desas luces, o cal o sorprendeu. E o último caso soubeno hai poucos meses, no verán, cando, coincidindo con outra persoa desta familia, que é curmán dos outros dous, contoume unha experiencia que tivo tamén desta tipoloxía. Polo que me relata, unha noite de hai anos tamén, non sabría dicir en que época, quizáis polo contexto ben puideran ser os anos 90, unha noite iban cun amigo transitando por unha estrada, ían en coche. Pararon nun determinado punto da estrada, nun lugar onde non había vivendas. E de súpeto viron unha luz, algo estrano, ¿no? Fora do ordinario, que ía cara a eles, o cal lles provocou medo, polo que se subiron ao coche e marcharon sen ver máis nada. A miña opinión, xa observando este tipo de experiencias, é que as experiencias desta ou doutra tipoloxía relacionada con fenómenos fora das vivencias comuns da realidade cotiá ordinaria, pode ver que existen unha serie de feitos, relatos, acontecementos que se repiten na historia e que son interpretados polas persoas que os observan en función da súa programación cultural e do seu contexto histórico. Dese xeito, a visión dunha entidade feminina, por exemplo, pode ser reinterpretada como unha aparición mariana por parte dunha persoa cun forte sentimento cristián, ou ben como a aparición dunha moura no contexto tradicional galego,
ou incluso ser interpretada e relacionada como algo dentro do fenómeno ovni por unha persoa que teña interese neste tipo de fenómenos en relación a interpretalos como que teñen relación con seres extraterrestres. É dicir, por unha parte está o feito, o acontecemento, a visión, que é algo que trascende o tempo, algo que trascende as culturas, e por outra parte está a interpretación que a persoa faga do feito, con respecto a cal é a causa destes fenómenos e a súa razón. Iso xa é un misterio difícil de abordar. Pois este audio que nos manda e nos dá un gran aporte o compañeiro David Outeiro, que aparte de contarnos estes feitos, nos dá o seu punto de vista, que é moi valorable. Decir que o meu punto de vista tamén é moi similar ao del, relativamente moi parecido, pero despois destes audios e aportacións, pois aparte de meter algo máis nesta temática, pois darei o meu punto de vista tamén xeral, pero vai moi encarrilado no que nos contou aquí David. Como vedes, parte deses feitos foron nos anos 90, anos moi quentes no fenómeno ovni galego, e agora pasamos á intervención do segundo colaborador reinvitado, Tomé. Tomé Martínez Rodríguez é unha persoa moi coñecida en este campo, é natural das terras tamén de Lugo, do Incio, pero residente en Madrid. É escritor, cineasta e reporteiro a nivel internacional. Divulgador da nosa cultura, historia e patrimonio. É coñecido en aparicións e tamén emitir programas na televisión española, na radio televisión asturiana ou aparecer en programas como Cuarto Milenio, na radio Milenio 3 ou tamén na radio galega en Milenio. Entre os seus libros máis destacados podemos mencionar As claves ocultas del Camino de Santiago, Galicia secreta, que ten que ver moito con falaremos deste libro, Lugares mágicos de España e Portugal. Tomé nos manda tamén un audio, eu envienlle unhas preguntas, el con esas preguntas, pues bueno, fixo un audio que é o seguinte que vamos a escutar a partir deste momento. Vamos a ver, vouche responder a primeiras preguntas, cando me preguntas en que marxe temporal foron os fenómenos. A ver, o fenómeno, digamos, de gran oleada galega, ten a súa orixe nos anos 90, en concreto no ano 1995, atinxiu até o ano 1997. Embora tamén hai algúns avistamentos, acontecimentos estranos en anos posteriores, non? O que podemos falar basicamente do fenómeno é que foi un fenómeno constante, especialmente nos anos, no treito de anos do que se estou a falar, foi unha actividade pois moi interesante do ponto de vista ufolóxico. Eu cheguei a adentrarme neste mundo de unha maneira absolutamente casual, porque eu daquelas traballaba en staff como colaborador para Enigmas e para Año Cero. Estaba a procurar un traballo arqueolóxico que quería difundir, porque o meu realmente é a historia, e a arqueoloxía, a antropoloxía, etc. E aconteceu, estando precisamente na zona de Monforte, lembro-me perfectamente daquele día, pois aconteceu que din con un tipo que traballaba nunha gasolinera, cando estaba repostando, e me falou de que tiñan pasado unhas luces por riba de Ribas Pequenas, que é unha localidade, e que as tiña visto. E entón, claro, aquelo do punto de vista xornalístico pois me interesou, porque ademais é un fenómeno que sempre me chamou a atención. Foi así como cambiei o rumo, non? Digamos, a miña orientación primixenia, que era a de pesquisar un tema arqueolóxico, pois mudou considerablemente, porque ademais en esa zona en concreto, na zona de Ourense, Lugo, etc., pois comecei a topar moitísima xente que me falaba de ter visto cousas no ceo, mesmo xente que tiña pois tido encontros supostamente con criaturas extrañas, non? Quero deixar claro de todos os xeitos que eu sempre tratei estes temas dun ponto de vista antropolóxico, que dicer, eu non son un fanático do fenómeno, eu gosto de manter sempre unha distancia cando me falan destes temas, e de feito mantiven esa distancia constantemente, como cando atopas un paisano que che comenta que ter visto a Santa Compaña, non? Pois
a valoración que fixen do fenómeno desde un principio foi antropolóxica e mesmo folclórica, en un conceito no seu día acuñado por Jacques Vallée que se chama folclore en formación. As características do fenómeno pois, son universais, polo tanto non é que haxa diferenzas ou deixe de habelas con outros contextos xeográficos do mundo. O fenómeno é universal e como tal pois amósase de maneira moi semellante tanto se estás na Franza como se estás na Galiza como se estás no Brasil, non? O que si acontece, e isto é unha cousa que pouca xente coñece, é que o fenómeno non é tan moderno como se pensa. É dicir, o fenómeno ven de lonxe e temos testemunhas e documentación de tempos antigos avaliados ademais por pesquisas como as que fixo no seu día Jacques Vallée con o seu famoso pasaporte Amagonia, onde se pode observar que este fenómeno é como se se adaptara á realidade cultural do tempo no que se enside e no tempo no que se manifesta. É bastante curioso, porque isto dá que pensar. Isto é como se o fenómeno se repetira ao longo dos tempos, pero tendo en conta eses aspectos conxunturais, non? Estou a falar, pois non é o mesmo, por exemplo, temos testemunhas e documentación dos anos 1800, por exemplo, nos que o que a xente ve pois é como se amoldara a mentalidade tecnolóxica daquele tempo, non? Pois ve, por exemplo, navíos voando, estranhos navíos voando polo ceo, seres que baixan por cordas até chegar a unha ancla, etc. E moitos mesmos reproducen patróns típicos do folclore tradicional, digamos, da área xeográfica onde se manifesta o fenómeno. Da mesma maneira que acontece no folclore tradicional, o cual é bastante significativo. Cando me preguntas se houve algún caso pesquisado por min que me chamara a atención, na verdade teño varios, pero seguindo esta liña, que penso que vencella de alguma maneira ou está vencellada co mundo tradicional, eu descubrín, e xa o reflectín no seu día no meu libro Galiza Secreta, descubrín un caso realmente asombroso, non? Abrallante. Aconteceu en San Xoán de Golado, é un lugar onde a zona é a natureza mesma, é un local selvaxe, espectacular do punto de vista ecolóxico, afastado de feito de grandes núcleos de poboación, isolado mesmo en certas datas do ano. Estou xa a falar que esta pesquisa a fixen pois a principios dos anos 90. Entón, daquelas, pois falei con unha testemunha, unha señora que me acompañou a unhas laxes que se coñecen como sepultureiras de San Xoán de Golado, un local pois vencellado con moitas, con a mitoloxía galega, xa sabes todo o que ten que ver co tema das mouras e dos mouros, e tamén pois con certas tradicións de litolatría, onde, bon, pois a xente utilizaba estas rochas para se curar certas doenzas. De feito, bon, trátase de pequenas sepulturas feitas na pedra, e neste lugar tan afastado mesmo da aldea, pois contou unha historia sorprendente que eu non sei que me esperaba. Elas comentoume esta señora que se chamaba Xosefa, comentoume que facía 50 anos, que dices, se a entrevista a fixen nos anos 90, pois imagínate, xa pasou un tempo da bondo, non? Son xa máis de 50 anos do acontecido naquela altura, pois contoume que, bon, pois que había dúas veciñas do lugar que foron a parar ali un día a dar unha volta e sentáronse a carón das pedras. Segundo me comentou esta señora, a miña informante, aquele día pois era moi especial. De feito, era a terza feira, que dicir martes, eran martes de carnaval, e aínda tiñan que, estas veciñas tiñan que facer moitos preparativos festivos, non? Na súa propia casa. E o caso é que nun intre da súa conversa, mentre estaban a admirar a paisaxe, a ollar o seu entorno, pois entraron nun soño moi profundo que as atolondrau, mesmo até perder os sens. Entón, a chegar a noite, as xentes do lugar foron a por elas, a procuralas, sen suceso nenhum.
pois, houve quen subiu até o sitio onde estiveran e non deu con elas, non? Pasaron os días e chegou o domingo de Pascua, que cando apareceron sorpresivamente na localidade pois algo preocupadas, pois se pensaban que terían ficado dormidas ali durante toda unha noite. Entón, para elas, e aquí o tema realmente curioso da historia, é que para elas non era domingo de Pascua, senón mércores de cinza. Entón, a confusión era mayúscula, cando comprobaron que tiña pasado, digamos, máis tempo do que elas pensaban. Elas pensaban que estiveran dormidas no mesmo día. Entón, durante o resto das súas vidas, elas non fixeron outra cosa que se preguntar que lles tiña acontecido, non? Nesa especie de tempo perdido. Que o tempo perdido é un conceito que en ufoloxía se utiliza moito, pero que, como vemos tamén, está ben sellado co mundo tradicional. É curioso que isto teña acontecido nun sitio, ademais, pois, relacionado ca mitoloxía tradicional galega. É por iso que os certos antropólogos, pesquisadores como Jacques Vallée, pois, e eu mesmo, pois, vinculan de unha maneira, ou vencellan de unha maneira moi clara, este fenómeno tamén co mundo tradicional, e é por iso que é tan difícil saber realmente a natureza do fenómeno. Isto te leva a pensar se non seremos nós os que, de alguma maneira, recriamos na realidade pois este tipo de fenomenoloxía ou este tipo de experiencia que a mellor é unha experiencia neurolóxica, non? Por lo menos neste caso. Por suposto que hai outros casos que son registrados por a nosa tecnoloxía, que non teñen nada a ver con este acontecimento tan peculiar e tan único, que eu saiba, vamos, estou convencido de este é un tema pois que realmente eu vin a coñecer de casualidade e por primeira vez, non? Entón, como se dicía, ás veces a nosa tecnoloxía registra este tipo de fenómenos que, como podes ver, son moi complexos, non somente ver luces no ceo ou que acontezan fenómenos extraños como este que che acabo de dicer, que de alguma maneira están ben sellados con este tipo de fenomenoloxía, porque non hai que esquecer tamén que quero que saibas que logo falando con esta muller tamén me comentara que neste lugar se teñan visto moitas veces luces e cousas por estilo, pero a mellor son cousas distintas, a mellor é unha experiencia que non ten nada a ver realmente co fenómeno, pero que sí que ten un certo vencellamento. Outros acontecimentos que estexan registrados, pois aí temos lóxicamente o famoso acontecimento que aconteceu en Gándaras do Budiño, o que era o polorín militar en Lugo, o 23 de novembro de 1995. Como ben sabedes, pois naquela altura houve un reporteiro que registrou unha fotografía de un triángulo, como os que logo se virían, que tamén logo se viron perto daquelas tantas na oleada francesa. Tiña forma triangular e, bon, por lo tanto, é un fenómeno tamén aparentemente tecnolóxico. Tamén teño que dicer que eu teño as miñas dúbidas de que isto sexa en concreto, este caso, sexa de outro mundo, ou cousa parecida. Eu penso que ten máis a ver con unha tecnoloxía humana moi evoluída que ten a ver tamén con certas maniobras que pudo ter, que fixo probablemente a OTAN cos países aliados. É unha opinión persoal. Desde logo, que precisaría de máis dados para fornecela, pero é a miña sospeita. Ademais, este tipo de obxecto semellase moito a un dron, e há sospeitas de que este obxecto móvese con tecnoloxía, digamos, nuclear, e con algúns aspectos tecnolóxicos ainda descoñecidos, pero que probablemente estexan sendo probados desde fai moitísimo tempo antes. Temos que lembrar que na historia da aviación militar eso xa aconteceu nos anos 40 e nos anos 50, por exemplo, cas asas volantes, que logo acabaron se transformando en nas asas volantes ou avións invisíveis e bombardeiros invisíveis, dos que xa todo o mundo ten coñecimento, e que teñen un deseño diferenciador con respecto aos deseños tradicionais. Entón, aquí estaríamos perante algo semellante tamén. Iso estudado por min foi o aconteceu na localidade
no cense de Bamorto, e foi unha persecución, a típica persecución de unha luz a unha familia. Falei que todos estes casos que se estou a referir, de feito, foron reflectidos no meu libro, non? E, bueno, esta muller, que foi a testemunha principal, levoume ao sitio e explicoume o que tiña acontecido. Ela estaba de viaxe cara a súa aldea, viña de recoller a seu fillo de unhas actividades, creo lembrar, e o neno iba detrás no coche. E de súpeto, á direita deles, había pues, como un pequeno mato de árboles e poderon ver unha luz moi brillante que parecía que o seguía. E esta luz realmente seguimos durante bastante tempo. Ela comezou a ter medo, comezou a premer máis a velocidade do seu coche, do seu vehículo. Aquele obxecto pois tamén aumentaba a velocidade igual que ela, como se for, digamos, manexado inteligentemente por alguén, até que finalmente pois pasou de largo e desapareceu. Ela probou o coche, o neno, por visto, o seu fillo estaba moi nervoso, pasou varias noites sen dormir ben, e dice, isto ademais ten un impacto psicolóxico importante, non? nas testemunhas. E un caso moi típico tamén, recollido na ufoloxía a nivel mundial. Con esta gran aporte de Tomé, que lle mandamos un saudiño dende aquí a Madrid, que é onde está agora, podemos sacar moitas cousas, máis do que pensamos. Por exemplo, se vamos ao campo da historia galega, porque así tamén vemos esa relación que pode ter este fenómeno según vai mudando a historia, me ven á cabeza a lenda de San Ero. San Ero, bueno, foi un noble galego de comezos do século XII, entre outras cousas guerreou contra os musulmáns, contan que nunha noite tuvo un soño onde se apareceu a Virxe María e lle pediu que fundara un mosteiro. Casualmente a súa muller na mesma noite tuvo o mesmo sono. Entón decidiron fundar un mosteiro que pasaría a ser o famoso e coñecido Mosteiro da Armenteira, en Meis. Alinda está a súa figura e demais que podedes ver se visitades. Pois ben, cando San Ero xa era maior, xa era un vello, preguntábase a propia Virxe María, aquela que se lle aparecera nun sono, como sería o paraíso terrenal. E un día, dando unha volta el só polo monte, quedou hipnotizado vendo o canto dun mirlo, o páxaro dun mirlo, vamos, sentouse ao carón dunha árbore, con aquel trance quedouse dormido. San Ero, cando despertou e volveu a baixar o mosteiro, viu que cambiara moitas cousas. Puxose a falar ca xente que estaba ali no mosteiro, os monxes e demais, non entendía nada, hasta que se deu conta que fixera sin querer unha viaxe no tempo de 300 anos. Cando se percatou desto, San Ero, que logo foi inmortalizado como santo, morreu no momento, e este feito, esta lenda, aparece nas cantigas de Santa María do rei Alfonso X Sabio. É dicir, me recorda moito o que está contando Tomé sobre estas señoras que fixeron unha viaxe no tempo, non? E agora se atribuye o fenómeno posiblemente ovni. Por iso que según vai mudando o tempo, estas lendas van cambiando de contexto e posible orixe, se lle dá outro tipo de orixe. Este tipo de lendas aparecen en outros lados da Galiza, como pode ser Samos, ou a nivel europeo teño entendido que hai case unha lenda xemelga de San Ero en Irlanda. Se vamos á base destas lendas e recordando que aparece en Irlanda, este tipo de lendas se pode dar unha base céltica, das creencias e mitoloxía celta. Como pasou no século XII, se lle deu unha explicación daquela cristián e un milagro cristián. Se isto pasa agora no século XXI, que a cultura que temos agora mesmo e a mitoloxía que se está desenrolando en este momento, pois posiblemente, amigos, a isto lle daríamos unha explicación dentro dese fenómeno ovni. É o que, bueno, creo que David e Tomé e mesmo eu intentamos explicar, que habrá casos que sí que sean difíciles de explicar, que pareza que veñan de outro mundo, pero hai outros casos que agora mesmo culturalmente podemos relacionar co fenómeno ovni, pero que sempre estuveron aí. Outros casos dentro da nosa cultura tradicional que poden ter, pois, similar a estes fenómenos, por exemplo, tamén do que levo recollido aquí das lendas do Condado Paradanta, pasa no mundo da morte, é dicir, da mitoloxía que ten que ver ca morte ou venta a morte, porque moitos
que xa falaremos deles, dos vedoiros, ou xente que non é vedoira, que ten unha sensación, un augurio dunha morte, o que mira ao final son luces. Normalmente durante a noite, o que ve simplemente son luces que non lle pode dar explicación. Se me ven á cabeza dúas lendas que recollín aquí no Condado Paradanta, que tamén son xemelgas, de unha persoa estar dormindo pola noite, de repente despertarse, ou parecer que se desperta, ver un gran resplandor pola fiestra, pola ventá, acercarse e o que ve é un gran lume. E ca mesma, pois volverse a acostar con aquela imaxe, pero como se nada. O día seguinte levantarse, non saber se aquilo era real ou mentira, ver que non hubo lume, un lume de grandes dimensións, estou falando. E nese mesmo día darlle a noticia de que lle morreu un veciño ou alguén moi cercano. É dicir, o que tuvo foi unha visión, que isto dentro da nosa cultura tradicional popular, claro, se deu a que ventaba a morte, non? Iso foi como unha despedida ou un aviso desa morte. Hoxe en día isto pasa, sobre todo en algúns lugares como Estados Unidos, que é unha nación, un estado ainda novo, ou hasta en Sudamérica, que en este campo vexo que están un pouco máis atrasados, por así decirlo, é seguro que o van a atribuir a que iso foi un fenómeno ovni. Pero agora, voltando de novo a esa posible oleada ovni dos anos 90 galegos, decir que tamén hai moitos puntos de vista. Un dos lugares que máis avistamento tuvo, máis posibles testigos, tuvo outra cousa o que miraran, foi na zona das Pontes. Sobre todo, as Pontes está na Coruña, pero está moi próxima a provincia de Lugo, é famosa pola súa central térmica, e sobre todo na estrada que vai das Pontes á vila de Villalba, que xa está en Lugo, pois moitísimos veciños durante ese período dos anos 90, inicios dos 90, máis ben, puderon ver pois supostos avistamentos de obxectos non identificados. Casi todos resumidos son luces de formas triangular, é dicir, en forma de triángulo. Tamén os propios empregados da central térmica das Pontes, algúns deles decían que pola noite miraran, pois eso, obxectos raros, estranos, con luces no ceo, que mudaban, que desaparecían. É dicir, é un lugar onde se viviu moito esa oleada dos 90. Logo tamén xa en Lugo, no que é a parte oriental, a que estamos falando moito hoxe, nos Ancares pasaron varios fenómenos que, son difíciles de asimilar, non? Por exemplo, é famoso unha persecución nun coche, onde iban 4 mozos que viñan de traballar, creo que traballaban na construción, tamén nos 90, e de noite, entre dúas aldeas, porque hai que ver que nos Ancares as distancias son moi longas, se desapareceu unha luz que se empezou a chegar ao coche, protagonizaron unha auténtica persecución e decían que aquela luz facía maniobras que eran imposibles, non? Aparte que a mentalidade daquela época. Todo isto se asustou moito, pero dun momento a outro aquela luz desapareceu e nunca máis superou nada. E outro caso famoso nos Ancares foi de un señor, un veciño que vivía solo, apartado dos núcleos de poboación, e dice que nunha noite viu como se aterrizaba como un obxecto, non? Un voante con moitas luces nun prado. E que el primeiro asustouse moito, hasta colleu a súa escopeta dentro da casa para ver o que estaba pasando, e viu que del baixaron uns seres, que a vez que escoitei falar deles foi a Salvador Freixedo, que xa non está entre nós, pero un famoso ufólogo galego a nivel internacional, ainda que estuvo máis tempo en Suramérica que aquí na terra galega, que eran como de forma humana, antropomórfica, pero parecer máis similares a un simio, un mono, con orellas moi pequenas, e se puxeron a saltar polos prados, polas prados verdes dali daquela zona montañosa dos Ancares. El se asustou tanto que chamou a Guardia Civil. Despois aquel obxecto volveu a desaparecer, e cando chegou a Guardia Civil, pois miraron o que ali había, estaban a aparecer as marcas da nave, ou do obxecto que aterrizara, había un alto índice de radiación, e a Guardia Civil levantou unha acta, non? Abriu un expediente do caso, non? Nunca supo moito máis. Este señor salió unha vez nos anos 90 na tele falando, antiguamente estaba en YouTube o vídeo, agora non o puden atopar, pero tamén foi un caso que nos deixou con pouca explicación do que a mentalidade que temos nós agora mesmo e a maneira de darlle explicación a eso. E máis, eu era un cativo, pero unha persoa moi achegada a min, recordo que por aqueles tempos, nos 90, vindo de Lugo, pola noite pola estrada, tamén dixera que miraron as luces moi estranas no ceo. Claro, aquel momento tamén se estaba en plena ola de avistamentos, como igual pasa agora mesmo en Suramérica, calquer cousa ibas a pensar que era un ovni, pero que eu indo recordo de cativo, esa persoa que, xa vos digo, era moi cercana a min,
que decía eso, que vindo de noite de Lugo, pois el vira algo no ceo, unhas luces que se movían, que non lle fixeron nada, ni moito menos, as viu moi de lonxe, pero que algo mirara. Para rematar, deste tema falaremos máis veces, estou seguro nestes programas de A Outra Porta, porque é moi interesante e hai moita materia, hoxe só estamos pois un pouco resumindo, en certa maneira, decir que tamén ese fenómeno dos anos 90 galegos poden ter unha explicación, gran parte deles cando menos, moi terrestres. Pois recordar que por aquelas a OTAN estaba facendo maniobras militares, que se cree que moitas delas secretas en bases galegas. Algúnas delas propiamente en Lugo, por exemplo, no aeródromo de Outeiro de Rei, se mal non me engano, e tamén na base de Sobrado, é dicir, de Campelo, que está entre Lugo e a provincia da Coruña. Polo que é moi posible que moitos destes obxectos foran realmente experimentos militares ou probas militares. Por exemplo, sabemos que os drones levan con, ainda que agora están de moda, levan con nos máis de 40 anos no que o campo militar. É dicir, unha persoa nos anos 90 miraba un dron voando, claro que iba a atribuílo a que isto non era deste planeta. Os exércitos sempre fixeron súas maniobras de tecnoloxía de forma secreta, dende a época antiga hasta hoxe en día, e posiblemente esas maniobras, esas probas da OTAN, sobre todo de armamento ou tecnoloxía aérea, os probarían claramente pola noite, que se mira menos, e en lugares tan recónditos como Sancares, e lugares que acabamos de mencionar aquí. Polo que a mí me dá a entender que, aparte esas luces triangulares, sempre se dá referencia que o que é triangular con luces é terrestre, teña que ver máis con nós que con platillos ou obxectos que viñeran de outro mundo exterior, non? Pero bueno, tampouco podemos cerrarnos a de que non haya nada, non? Eu penso que non estamos sós en este universo, ni moito menos. Agora a pregunta é se poden vir aquí, ou xa viñeron, ou nos visitan constantemente. Eu creo que na maioría dos casos, agora que xa sabemos un pouco máis despois deste programa e tuvemos as grandes colaboracións de David e Tomé, se vemos moitos vídeos de internet, que se buscamos xa OVNIs Lugo, OVNIs Galicia, a maioría nos van a aparecer en Suramérica, non? Ali están con todo o fenómeno en auxe, seguramente lle daramos outro sentido do que nos queren contar no vídeo. Xa vos digo, por exemplo, Estados Unidos co seu fenómeno super OVNI, é unha nación moi nova, un país moi novo, non ten unha mitoloxía como nos ancestral que xa se relaciona a casos como este con outros fenómenos, polo que é normal que lle den unha explicación de fora deste planeta. Suramérica simplemente seguiu o seu exemplo. Suramérica é un país riquísimo en cultura, en mitoloxía, en historia antiga, non? É dicir, que as súas culturas precolombinas seguramente a moitos dos seus casos que aparecen como ovnis lle podemos dar outras explicacións se investigamos máis de fondo, pero tamén dicir que o fenómeno ovni a día de hoxe vende moitísimo. De todas as maneiras, para finalizar, eu opino o mesmo cos outros dos compañeiros, que pode haber algo, e seguramente hai algo, pero na maioría dos casos é o contexto histórico, algo que pasou fai 2000 anos se atribuye a aquelas lendas, a aquela mitoloxía do mundo céltico, atlántico, igual, algo que pasou na Idade Media se atribuye a aparicións marianas, milagres, todo moi bíblico e moi cristián, e algo que pasa agora pois se atribuye ao que está de moda, que é o fenómeno ovni e a mitoloxía que estamos a tempo real nos facendo en este mundo. Así que despedimos este tema do fenómeno ovni, espero que vos gustara. Agradecer de novo dende aquí de todo corazón a participación e colaboración de David Outeiro e Tomé Martínez, e falaremos máis veces deste tema, e agora damos pasos ás nosas extraño noticias.